Muy bien, pois boas tardes a todos. De novo estamos aquí con estas martes das artes. Hoxe temos unha nova charla con un grupo de arquitectos, ainda que solamente vai a falar un deles, Javier Couto. Últimamente levamos unhas charlas onde participaron arquitectos formados en diferentes escolas de arquitectura. Vimos este Villar, que estudiou en Inglaterra. Estuvemos outro día con Santiago Catalán, que estudiou en Madrid. Bueno, en fin, quero dicir que estamos tamén tratando de dar unha visión un pouco panorámica de arquitectos formados en diferentes escolas de arquitectura. Neste caso, o equipo que representa Javier Couto, LICE, somos 3 arquitectos que estudiaron e se formaron na Escola de Arquitectura da Coruña. Bueno, é un grupo de arquitectos xoves, pero xa con unha obra moi consistente, e aparte de moi interesante porque chamounos a atención cando vimos publicado que foron os ganadores do concurso para a nova Biblioteca Municipal de Ponteareas, digo, non? Un proxecto espectacular, bastante moi interesante, que, bueno, falta que se construya, porque de momento o que nos vai a mostrar son imaxes do proxecto presentado ao concurso. Pero, bueno, aparte deste concurso, tedes construídos, levades xa construídas algúns edificios de viviendas, sobre todo de viviendas unifamiliares. Sí, o que máis temos en unifamiliares. Sobre todo de viviendas unifamiliares, que é un pouco como empezamos todos os arquitectos, porque non empezamos construindo hoteles ou edificios espectaculares, sino en pequenas intervencións, cosas de decoración, etc. Bueno, Javier Couto, aparte de eso, xa ten unha experiencia como arquitecto, colaborando con Irisarri e Piñera no estudio de Vigo, traballando no Concello de Vigo, como técnico municipal. En fin, que é un que xa ten unha trayectoria, unha experiencia profesional interesante. Eu xa non teño nada máis que decir, que nos expliques un pouco a vosa trayectoria ao largo destes anos, porque canto tempo hai que empezastes a... A ver, o estudo en 2009, as primeiras obras. Entón, pues, máis ou menos, para informes, estas cousas así máis aburridas, digamos, pouco a pouco, ir collendo un poquinho de espazo que non é fácil, a verdade. E a verdade é que os concursos é unha cousa que estábamos como moi perdidos dese tema, empezamos en poucos anos, pensábamos que íbamos a ter peor resultado, e mira, non estamos tendo malos resultados. Bueno, aparte, claro, eles estades en Vigo, non? Tedes o estudio en Vigo, seguramente pero na Coruña non sodes tan coñecidos, digamos, porque ao estar en Vigo, pois este tamén como é unha academia galega de Belas Artes, tamén intentamos de que haxa representacións de actividades que teñan que ver con outras localidades que non sean solamente da nosa cidade, da Coruña. Bueno, pues nada, estamos expectantes para ver o que nos vas a enseñar. Aquí te deixo solo na mesa. Vale, gracias. Bueno, pues nada, gracias a Academia por invitarnos a falar desto. Bueno, vamos contar un poquinho, vamos contar un pouco como entendemos o noso traballo, como entendemos o xeito, porque sí que pensamos que igual é un pouco diferente do que igual é a Academia Arquitectónica Xeral, un pouco, pois sobre todo pola orientación que pensamos que ten que ver cos novos tempos da ecoloxía e da adaptación a un escenario mundial bastante cambiante. Vale. Entón, nos
titulamos un pouco a charla un pouco a nosa filosofía principal, que é máis con menos, que é entender o minimalismo, pero non dun xeito estético, senón máis ben unha cuestión estratégica, realmente. Se non pensamos que o minimalismo, no noso caso, teña que ver con facer cousas moi portas ocultas e cousas así, senón máis ben pensar como podemos conseguir máis cousas nos nosos proxectos utilizando o mínimo de medios posibles. Vale. Para eso, unha palabra que se escoita moito últimamente, que é eficiencia, un pouco a eficiencia e capacidade, según o dicionario, capacidade de lograr os resultados desexados co mínimo posible de recursos. Aí temos que diferenciar tres recursos: os materiais, os enerxéticos e os sociais ou económicos, que son tres cousas que non podemos olvidar. O sea, penso que está un pouco atrás a arquitectura que non entende de números, que quere solo ser a arquitectura é unha arte máis, pero cunha repercusión económica moito máis importante que as outras artes. Entón, esa cuestión económica realmente ten unha vertente que ás veces sona feo utilizar económico, por eso preferimos usar a palabra social, porque os orzamentos dos concellos que van para a arquitectura non van para outras cousas. Entón, esa cuestión de responsabilidade nos parece que é como moi importante. Neste sentido, dos resultados desexados, é unha boa palabra xusto dos resultados desexados, porque nunha charla nunha conferencia de H Arquitectos comentaban unha cuestión que nos gustou moito, que foi a diferencia entre necesidades e obsesións. Temos que diferenciar as obsesións que poñemos os arquitectos nos proxectos das necesidades reais dos edificios. Os edificios teñen unhas necesidades que cumplir e os arquitectos e os clientes, cada un aporta as súas obsesións ao proxecto, que eso cambia ou modula que é o que se fai. Esta cuadrícula é un pouco un xeito de explicar como esas necesidades, que é como un conxunto de necesidades, non? O programa, os condicionantes de lugar, a normativa, o custe, todos estes factores que xeneran algo que, igual desde un punto de vista de enxeñería, remataría nun obxecto puramente racional, algo que quere ser construído dun xeito lineal e por unhas motivacións. Entón, esta decisión de cambiar un elemento, significar algo ou chamar a atención sobre algo, isto é un pouco no que solemos traballar. Traballar en decisións mínimas máis reducidas nas que ese cambio sexa o que dá un paso máis alá, pero sen repercutir dun xeito moi importante ou demasiado exagerado no conxunto de factores e perder funcionalidade, perder disponibilidade económica, perder un pouco a razón de ser do edificio en sí. Ese xesto do xiro que facíamos antes, se vos fixades, xenera uns espazos alrededor, diferencia esa cuadrícula, podría ser calquera cousa, podría ser os corredores dun edificio público, unhas rúas ou calquera cousa por estilo. Eses espazos vedes que ten como unha riqueza sen un custe ambiental. Cando estamos falando de consumo de recursos, ese pequeno xiro non consume máis enerxía, non custa máis cartos, é máis responsable socialmente. Eso podemos remarcar e podemos visibilizar con material diferente. Vale. A hora de ter en conta como se desarrollan os proxectos hoxe en día, isto é unha estadística da construción de vivendas en Galicia de todo o século pasado, en principios deste. Tamén somos moi partidarios e cada vez estamos traballando máis en rehabilitación. Casi todos os proxectos que traemos aquí hoxe son de rehabilitación realmente ou de reforma, porque entendemos que a arquitectura no momento actual, canto máis poda tirar por a rehabilitación e reforma, mellor. Canto máis responsables sean esas rehabilitacións e reformas, mellor. Entón vamos a empezar xa con obras. Vou empezar con algunhas das primeiras, que son moi, digamos, moi humildes na súa concepción. Isto é unha pequena clínica de fisioterapia nun local existente, típico local básico sinxelo, con moitas etapas históricas, e que nin sequera necesitábamos ocupar por completo. O local era bastante grande e non necesitaba tanto o rapaz que iba instalar a súa clínica aí. Como víamos antes no esquema, un pequeno xiro nos supón a diferencia nos espazos e nos modula un pouco escalas máis grandes cara a un lado, que son as salas, e cara a outro lado os aseos, xenerando dous espacios diferentes só cun pequeno xiro. É unha
un xesto moi mínimo, porque tamén falábamos dun orzamento moi reducido para un autónomo de 20 e poucos anos que se montaba pola súa conta e tiña un orzamento de cartos que lle deixaban os seus pais para montar o primeiro local. Como é un espazo de fisioterapia, pois decidimos empregar a madeira como representación do esqueleto humano, un pouco desa montaxe, e a nosa proposta foi empregar a tabiquería, utilizar vigas de madeira de abeto no seu momento, daquela era bastante máis económico que agora, e simplemente apiladas, xenerábamos as divisións dos pequenos espacios e pois todo o mobiliario xerado a través de eso, mobiliario, bancos, lavabos e demais. Vale. Vamos a pasar a outro local pequeno, un pouco con ideas similares. Aquí falamos de repetición industria. Isto, cara ao final da charla, cando cheguemos á biblioteca de Ponteareas, é algo que sempre temos en mente. É certo que o sector ainda ten que mellorar un pouco, pero sí que nos gusta traballar desde o punto de vista da rehabilitación, intentar aproveitar os medios dos que dispón a industria hoxe en día. Entón, a repetición, a modulación, a estandarización, entendemos que unha ollada un pouco diferente pode servir para moitos obxectivos medioambientais e de consecución de espazos. Esta é unha cafetería sinxela no Paseo de Alfonso, que é o miradoiro principal da ría de Vigo, do casco histórico, digamos, era unha antiga alameda. Estas son fotografías antigas coas árbores que desapareceron anos despois, parece que agora as queren recuperar, pero, bueno, non está moi doado polas construcións que van debaixo. E o local que tiñamos para reformar era esta cousa bastante sinxela, que un teito que desmontamos era de madeira, podía ter sido moi bonito, pero como é unha cafetería require unhas condicións acústicas, pois non se podía, de protección contra incendios, non podíamos deixar a vista. Entón, un pouco intentando recuperar esa sensación de bosque, da alameda, do filtro das árbores, pois queríamos un pouco trasladar esa sensación do paseo ao interior do local. Este local estaba destinado ao alugueiro, o sea, o propietario montaba como inversión para alugalo a distintas persoas que puderan desarrollar unha actividade aí e que se puderan variar no tempo e acoller distintas imaxes corporativas. Entón, liberamos, digamos, as paredes, traballamos únicamente no teito, no mobiliario fixo do local. Entón, no teito, pois, creamos esa especie de pequeno sensación de bosqueciño con claros, que sería a iluminación, unha operación moi sinxela, como moi dos principios, non? Que intentas facer poucas cousas porque che parece, ás veces, como que te quedas curto porque te dá medo ser moi ambicioso e que che digan que non, entón te quedas un pouco, bueno, pois non te queres pasar. Vale, isto foi un pouco a imaxe esa inicial do local. Empregamos madeira de piñeiro contra chapado industrial, de facer embalaxes, ten un pouco relacionado tamén co mundo do viño, un pouco por ese tema das tabernas e do emprego tipo vinoteca que podería sair dai, e unha configuración como, digamos, máis industrial. Estou indo rápido, pero así tamén facemos máis fluido. Se queredes que vaya máis despacio, me decides que ás veces falo moi rápido. Esta é unha intervención que un pouco o título que aleva a preservación. Realmente é unha casa tradicional en Moscoso. Este é un pequeno concello que está o concello de Pazos de Borbén, é un núcleo deshabitado principalmente por emigrantes do Brasil que teñen a súa casa para o verán en Moscoso. Xente que emigrou, que lle foi ben, comprou un pouco, igual vos sona máis o caso de avión para xente que ven de México, pois Moscoso é o equivalente cos emigrantes en Brasil. Esta é unha casa moi salientable porque está na esquina, aí se ve un pouco a esquerda do cruceiro, que se encontran as tres procesións que se xuntan a Zoano, e tres procesións se xuntan aí, dan unha volta ao cruceiro e tradicionalmente ese era o balcón que se deixaba entrar os veciños para ver a procesión desde arriba. Ten como un tema bastante ceremonial ao redor. É unha casa con tanta historia, ten como 3 ou 4 etapas nas construcións, lateralmente foron corpos que se foron adherindo, que realmente era como que non era necesario intervir, non, o sea, só pintábamos ali para restaurar, salvo nunha pequena área que é o que vedes aí no fondo, o que era un alpendre que foi como un engadido que debía ser pois, para guardar, pois non sei, pola súa disposición. Haremos unha foto dali un pouco particular. Entón a nosa intervención, o sea, o que se ve na nosa intervención desde fora é únicamente nesa área na que
decidimos unir os dos corpos, non estaban unidos originalmente. Esta aí tedes a esquerda o estado previo e a dereita a proposta. Entón era como un alpendre aéreo aí, cunha viga bastante deformada xa, un hórreo espectacular. Temos unhas fotografías despois que se pasa por debaixo, unha cousa moi, a verdade que moi chula. E unha escaleira que, despois de darlle moitas voltas, non nos quedou outra que trasladala ao interior. É certo que xa non era a súa posición original, porque buscando nas pedras da fachada se veía que había unha posición previa de outro estadio anterior, un patín ou algo parecido, e xenerar esa pequena conexión que era o corredor de comunicación entre o dormitorio, que finalmente foi aí, e unha apertura grande ao sur. Foi o único xesto que aportamos para coller un pouco de sol. As casas antes tiñan outras prioridades, que non entrar o vento, fundamentalmente, entón facían ventanas pequenas ou non facían ventanas ao nordeste, e facían nas orientacións que non daba tanto vento, e agora podemos abrir coas novas tecnologías, podemos abrir ventanas máis grandes ao sur sen que teña problema cos temporais. Pois ese alpendre que solucionamos cunha fachada portante de madeira, un tema estrutural un pouco curioso para poder solucionar esas luces tan de 8 metros casi, sen ter problemas de deformacións. Este era o hórreo original, xa un pouco. Ten un paseo superior, se ve mellor nas fotos, restaurado. Ahora o paso inferior con esas vigas, un elemento bastante especial. Realmente era como que eso, non era necesario intervir, e nos parece unha idea bastante poderosa para tamén na que cada vez pensamos máis. Saímos da escola igual pensando en ser como grandes artistas, aportar, e ás veces cada vez pensamos máis que o que hai que calar, deixar falar as cousas que xa están, simplemente pues poñeras un pouco en valor os cambios mínimos para que eso poda funcionar ben. Nada, corredor que aí se ve ao fondo como pasamos por debaixo do hórreo, e os pequenos aportes en pavimentos, en habilitación dos espazos exteriores. Un pouco o resultado, pois esta, a primeira fotografía que vemos, pois unha casa que son pequenos detalles. Aí traballamos un pouco no teito do boadizo, do pequeno do balcón, do miradoiro que temos arriba, pois se traballou aí discretamente, elementos con moitas mostras, traballiño de obra, sobre todo, de moito a obra e repasar pequenos detalles aos carpinteiros, pero unha cuestión como case de pasar desapercibida. Vale. Vou pasar agora ao primeiro concurso que gañamos, que é o que un pouco nos deu un pouco máis a coñecer en Vigo, e nos fixo un pouco creer máis en nós mesmos, porque estábamos ata ese momento pensando que igual o que estábamos facendo non tiña moito valor, e, fixemos o concurso así como, a ver que pasa, tal, e sí que sacamos o primeiro premio, un concurso que estamos pendentes de que se desenvolva algún día. Ahora estamos constantemente, desde hai 4 anos que gañamos este concurso, nun estado permanente de ahora vai, desde a administración pública, os temas xurídicos, que conseguir a posibilidade de edificar, que non. Entón, isto chamase Mutante, era o lema do concurso, e un concurso que naceu dun xeito un pouco moi político, digamos, agora vos ensino, no centro do casco histórico de Vigo, diante da colexiata. Ese é un plano antigo de 1855. Aí está a colexiata con Catedral de Vigo, é un espazo super importante, precioso, e que a verdade que está feito un desastre por o que vos ensinarei agora, o que pasou coas construcións nos anos 60 e o que acabaron deixando. Vedes que o núcleo central da cidade de Vigo, obviamente alrededor da igrexa, como todas as cidades medievais. Esta era un pouco, esta non son fotografías, porque non hai fotografías da propia praza. Esta é a Praza da Pedra, que está xusto antes, ao fondo. O que se ve xusto ao fondo sería a plaza, e vedes as torres as torres da colexiata, da xa reconstruída colexiata, que había unha edificación original, pero voou durante a guerra porque utilizaron de polvorín e tiveron que reconstruíla, e agora ten un estilo neoclásico bastante pechado e masivo, o sea, unha edificación un pouco como rotunda, casi podría verse un sentimento como militarizado da igrexa na reconstrucción que fixeron. Entón, estas son as edificacións que o concurso propoñía reformar. As da esquerda son as originais, esas edificacións mariñeiras. Vedes incluso que ten esas portas ata o chan para subir e baixar, pois entendemos que redes, de traballar arriba e poder baixar por fora,
poder traballar desde interior a exterior. A dereita é unha fotografía dos anos 60 ou 70, máis ben, polos coches. Vedes como pois, a funcionalidade dun centro urbano no que querían grandes escaparates pois desvirtuou, realmente non queda ningún rastro. As edificacións non hai nada de pedra, a única edificación que se conserva é que está máis á dereita de todas. Este é o seu estado actual, día de hoxe sigue así. Entón isto parece que xurdiu pois, a alcaldía, que un día saindo da procesión do Cristo pois viu como podemos ter isto así. Entón convocaron un concurso un pouco particular porque era un concurso sen obxectivo, o sea, non é un concurso de queremos arreglar estas edificacións, pero non temos un uso definido aínda para este edificio. Non sei que imos querer facer aí, pero queremos arranxar estas edificacións e que non estén aí. Entón, bueno, un pouco as bases de orixe do concurso eran un pouco particulares porque sen función que edificio se fai. Entón, nos un pouco baseámonos, un pouco a idea do concurso foi basearnos na relación que se produce histórica entre o espazo privado e o público, non? Digamos que tradicionalmente estas vivendas mariñeiras se empregaban como un pouco indistintamente, ti consultaban, e máis, estos son reproduccións dos planos antigos nas que aparecían xusto eses rayados nos que como que se confundía que era horta, que era construción, que era todos pensamos nesas imaxes mariñeiras antigas, fotografías antigas ou debuxos nos que están traballando nas redes na rúa realmente. Entón como que antes había unha vinculación co espazo público, como que o espazo público era máis común, non era algo que non me pertenza. Agora parece que o meu é o que está da casa para dentro e o de fora, pois se alguén o maltrata, pois que o maltrate, xa se encargará o concello, como que non había esa sensación de colectividade. Entón, sí que houve unha mutación, un cambio entre a relación que se produce entre o espacio interior, o espacio público e o privado, e, sen embargo, hai algo que en todos os planos non variou, que son as divisións entre propiedades privadas, que é como o que consideramos inmutable. Un pouco por eso, no fondo, decidimos chamarlle mutante o concurso, un pouco porque agora vos explico como pensamos que debía ser este edificio. O tratarse dunha das principais plazas de Vigo que está en desuso e sen ter uso futuro, sí que pensamos sempre que a planta baixa fora unha planta bastante lóbrega que pudera acoller calquera clase de evento, fora un espazo que se podera abrir para a cidadanía pois nas festas da Reconquista ou en outros eventos, que se pudera prolongar o espazo da praza para todos os días de choiva e poder traballar desde dentro ata fora. Entón, bueno, isto un pouco, aí vedes que están as trazas das medianeiras marcadas. As edificacións non tiñan nada que conservar realmente. As medianeiras é posible que estean ali, sí que é un proceso que está pendente de desenvolver porque aínda non pudemos entrar nas edificacións. Ese é o proceso que está máis complicado para desenvolver o proxecto a día de hoxe. Entón, aí onde tenemos que adaptar o proxecto a que nos atopemos lareiras e outras cuestións, aí teremos que ver a adaptación que haxa que facer das ideas do proxecto a esa situación. E tamén é moi importante, se vos fixades a traza aí está marcado a liñas de trazos pequenas, logo se pode ver un pouco máis adiante, a traza das edificacións actuais, que non ten unha liña de fachada uniforme ou monumental como está pensada desde o planeamento. Teñamos un planeamento moi negativo que negaba toda nega, que a día de hoxe sigue aprobado ese planeamento, a pesar do novo plan conservaron esa brutalidade. Teñen unha liña recta de fachada perdendo toda esa riqueza que ten de volumes. Entón, xusto por eso decidimos que a nosa planta debía diferenciar as dúas escalas, a monumental, a da igrexa, a do espacio público, e a da pequena escala da transición, da vivenda, non? O individual, digamos, respecto ao colectivo. Entón, decidimos manter uns quiebros na fachada, algo que nos recordase ese pasado máis desuniforme, e mesturalo coa planta baixa, unha planta baixa máis monumental. Entón, isto é unha representación un pouco da proposta do proxecto. Tamén o urbanismo aí tiña unha parte moi extraña, que logo na versión segunda do proxecto está modificada, que é ese soportal que está metido así na normativa, sen saídas polos lados, un soportal rarísimo,
Entón, bueno, por eso ten esa imaxe, pero quisimos ser respetuosos con a normativa, porque sabíamos que no xurado había técnicos municipais, e logo pasa o que pasa. Entón, bueno, traballamos tamén un pouco coas cubertas e coa baleirado a liña e cornisa, que agora podemos comentar. Este é un pouco o resultado da proposta. Queríamos algo moi variable, moi que xogar entre as dúas escalas, que realmente se semellase un edificio institucional público, pero que mantivese unha imaxe moi fraccionada, moi similar, que non perdese esa sensación de ter sido casas moi distintas, de xente moi diferente, e que se vivían de sitios diferentes. E respecto á obrigatoria liña de cornisa dun planeamento antigo, que eu teño bastante dúbidas con que esa boa idea, pero decidimos manter a liña de cornisa do planeamento, pero rompela, fracturala, xerando unhas falsas, bueno, unhas terrazas de pequena escala que nos permitise ler ese aire por detrás e manter unha imaxe máis diferente. Dentro de ser un edificio público que tiña que ter os novos usos, plantexamos unha fachada moi permeable, realmente que fora bastante transparente, pero non queríamos a presenza do vidrio. Entón temos formulada esa solución con lamas, en principio de zinc blanco, zinc lacado en blanco, un pouco para ter esa imaxe tamén que pertence máis ao Vigo industrial, ainda que parece que nos queren roubar o Vigo industrial en Vigo. Claro, unha imaxe, agora están facendo embelecementos da cidade, que igual eu prefería que mantivéramos un pouco esa imaxe máis nosa do Vigo dos Asteleiros e do aceiro e destas cousas. Entón un pouco a idea da fachada traballaba un pouco por aí. Vou intentar acelerar un pouco. Isto é un pouco a sección. Vedes que na planta baixa temos esa comunicación co patio traseiro, unha entrada de aire que nos derá un cambio de escala e continuidade interior-exterior. E a disposición das salas, a nosa proposta foi convertir isto, nos propuxemos no concurso que fora un edificio para centro máis cultural, digamos, asociación de veciños, que pudera xestionar espazos de aluguer, de uso variable. Pois eu dou clases, eu teño un seminario, eu podo pedir ese espazo ou solicitarlo á administración que o leve para o meu uso particular, colectivo e demais. Pero a vocación, obviamente, como sabíamos que isto é a administración pública, con políticos que van e veñen, o edificio que dai, os políticos van e veñen, sempre a vocación foi que o edificio pudera acoller calquera uso. Isto un pouco a visión da terraza, eses espazos, eses viños mirando cara a colexiata, en pouco esa representación, pois poderíamos ter un coworking aí temporalmente e os espazos interiores. Este é un pouco o esquema de usos que plantexábamos, xerar 6 salas diferentes que se puderan coller conxuntamente ou por separado, e xusto que pudera ser ese mutante que hoxe é museo, mañá é sala de lectura para a cidadanía, pasado son unhas oficinas da administración pública. Realmente esos son os estados nos que está agora mesmo, segundo os fondos europeos que haxa, cada ano lle teñen dado un uso e nos piden que lle vayamos xestionando os fondos europeos para centro de recepción de visitantes ou para oficina de turismo ou para... Entón entendemos que mentras non se desarrolle seguirán pasando etapas. Esperemos a ver se este ano vai, que parece que está un pouco máis próximo a situación. Vale, seguimos agora no Casco Vello de Vigo. Esta é unha obra que a verdade que nos deu bastante... vou intentar acelerar, mas vou un pouco lento. Esta é unha obra en a rúa Subida ao Castelo. Esta é a imaxe antiga de Vigo. Tedes aí no fondo está a fortaleza do Castro, arriba de todo, a que dominaba militarmente a cidade, sen ninguna só árbore, obviamente motivos militares. E un pouco por debaixo está a fortaleza do Castelo de San Sebastián, que xusto a rúa e o nome do proxecto Subida ao Castelo, que está posicionada nesa zona, nuestra radio, digamos, nun área liberada xusto por protección militar da fortaleza. Pois detrás desa árbore que está aí no medio estaba esta edificación original que pertencía a unha familia, a dúas familias, vivenda en planta baixa, vivenda en planta alta. Isto era o que quedaba cando chegamos aí, xa con intervencións novas do Consorcio de Rehabilitación do Concello, con intervencións máis modernas.
Este, pues, un pouco o aspecto interior xa baleirado por risco de derruba. Entón aquí nos atopábamos con unha situación que era que comprou este unha familia con dúas fillas. Por un lado era unha edificación que era un pouco grande para as súas posibilidades económicas, e por outro lado era unha familia que, como moitas, necesita o coche. Entón aquí atopámonos co debate das falsas portas de garaxe, que é a solución habitual, e nós aquí intentamos, e con éxito, alterar, antes se falaba de preservar, e aquí pois nos levamos a contraria e traballamos ao revés. Aquí decidimos que xa que era unha necesidade real, preferíamos non falsear esa necesidade real e crear unha falsa porta mantendo a escala, un pouco en base a que xa está alterada a escala do lugar por ser a última edificación antes da fortaleza. Entón plantexamos que a apertura, xa que tiñamos que, para construir unha falsa porta de garaxe, tens que derrubar todo o muro ata a planta baixa, e logo vas ter que volver a reconstruílo con unhas vigas de aceiro, e vas ter que montar unha estrutura que vai dar problemas durante a vida útil por conservar unha imaxe que xa non está, que xa é parte do pasado. Entón aquí tomamos esa decisión máis drástica de levar esa liña do garaxe a planta que se lle podía engadir por normativa e que era necesaria para o desenvolvemento do programa, e sobre todo para captar vistas. Agora veredes a terraza arriba, e utilizalo como idea de proxecto, ¿no? Realmente esa separación empregámola para facer un cambio de escala entre a escala humana de pequenas edificacións do casco histórico e a fortaleza. Entón aproveitamos para deixar a edificación intacta á esquerda do elemento de madeira, das contraventanas que separan o interior do exterior, e visibilizar ese muro de pequeno cachotes que separa da fortaleza. Como o engadido tiña que ser diferente, sempre entendemos así, diferenciarse respecto á parte superior, empregamos madeira tratada en autoclave simplemente para que non se pudra, pero a deixar embellecer, e conservamos un pouco a sección original do edificio con ese patio traseiro, salvo o engadido da planta alta. Este é o patio que tiña a parte de atrás, pois que nos sirve como espazo de circulación, e a viabilidade do proxecto atopamos na conversión dunha vivenda en dúas, realmente. Como era unha superficie un pouco elevada, decidiuse facer un pequeno apartamento vendelo para que a familia que comprara isto pudera acoller o proxecto completo. Entón eles viven no lado dereito, que é máis grande, e venderon o lado esquerdo, creando dúas vivendas dúplex cun encaixe bastante axustado. Este aspecto que sí que, bueno, foi un dos principais esforzos do proxecto, que é conseguir que non se vira nada máis, volve un pouco atrás, que non se vira nada máis que a madeira cando está pechada. Realmente, facer que as contraventanas fora o único que existe aquí. Bueno, os detalles do sistema constructivo. Esta é esa sensación que temos ao estar na parte de arriba, ese xardín gratuito que mantén o Concello, cun filtro que nos permite ver a ría e utilizar, aproveitar o sol no inverno e ter a sombra no verán, con estas cuestións que hoxe en día cada vez temos máis en conta grazas á normativa. Pois xusto un pouco aquí temos esa radicalidade do cambio de escala da edificación. Isto pois xusto son ese interior nun dos dormitorios que ten as fiestras novas respecto ou da outra escala antiga a histórica. Na parte de arriba temos unha terraza espectacular, realmente, era como parte fundamental do proxecto, e cada unha coa súa escaleira para a parte de arriba. Vou cambiar moito de tercio agora, e un pouco ir a arquitectura desnuda, digamos. Isto é unha vivenda dun perfil moi utilitario por parte dos clientes que nos chegaron á oficina. Realmente querían unha casa en planta baixa, e tiñan un solar plano, e querían unha casa en planta baixa, e non tiñan moitas máis necesidades que gastar poucos cartos. Este solar, este é un área, está moi cerca do aeroporto de Vigo, é unha área así periurbana, diante dunha avenida de bastante tráfico, con camións, bueno, pues típico de as naves industriais, un escenario moi vigués. Realmente boa parte da población de Vigo vive en áreas como esta. Un solar estreito, orientado norte-sur, e cunha solar triangular ao lado que a futuro edificarían.
parece que nestas disposicións o propio é que é difícil a onde dan as fiestras da túa casa. Queres orientarte cara ao sur para coller o sol, pero parece que é máis doado orientarse cara a ese veciño, pero non apetece moito porque non se sabe cando edifiquen aí que vai haber, por agora non está edificado. E, pois, tiñan, a pesar da mala cimentación que saía nesta zona, pero tiñan, pois, era unha obsesión deles, pero unha boa obsesión, que ter a vivenda en planta baixa para ter a posibilidade de futuro. Entón aquí optamos por facer unha xeometría bastante particular de dotar de pequenos patios a vivenda, que nos permitiran que os espazos principais, o dormitorio principal, logo creo que teño planta despois para explicar, o dormitorio principal que está na parte de atrás con pequeno estudo para teletraballar, e os dormitorios das nenas con esa zona de xogo que está previa para as nenas deran ambos o sur, nos permitiran tamén poder cubrir eses patios en verán con toldos. Entón, bueno, optamos por unha solución moi discreta, a verdade. Sí que entendimos sempre que o funcionamento interno da casa era como favorable, con unha imaxe moi austera, realmente. Esta é a solución. Vale, decidimos dotar dunhas cubertas inclinadas para aportar algo de espacialidade, que non fora, digamos, darlle un extra ás vivendas, pero sempre mantendo uns custes moi reducidos na edificación. Entón optamos por desnudar todo aquelo sobrante. Como eles les parecía ben os acabados en formigón visto, decidimos que aquelo que habitualmente xa está nas casas, pois vamos a utilizar só eso e non vamos a aportar ningún material máis. Isto é durante a construción. Decidimos facer un forxado, pois, de nervios in situ para non ter nin bovedillas, nin viguetas, e empregar tamén durante a construción o bloque de formigón que xa nos fai de cerramento sen revestir, sen unha cámara interior, simplemente protexendo mellor de impermeabilización exterior, e deixar que a estrutura fora o que se visibiliza, o que xenera arquitectura. A vida, pois, a temos agora con eses mobles moi austeros tamén, como a eles, porque son unha xente moi sinxela e moi de vivir a súa casa. Este un pouco son os espazos resultantes. Traballamos coa modulación do bloque, traballamos con unha estrutura moi coidada na execución, no sentido da non tanto coidado en gastar en acabados moi específicos para o formigón, empregamos pois o ancho que nos permitía o taboleiro, as tablas máis estandarizadas para reducir os custes e encaixar isto no presuposto que tiñan, porque isto xa lle colleu cos precios máis actual. É unha obra que finalizamos agora este verán. Este é un pouco os interiores, naquelas zonas nas que pois, son máis sensibles, obviamente sí que está revestido pois, para ter os cabeceiros de cama, esas cuestións un pouco máis limpas, que a pesar de que o bloque está pois, pintado con a pintura para que non solte pó, pois un pouco alixeirar isto. Aquí temos un pouco eses patios, que estas fotografías están tomadas pois agora non moito, ainda pegado o sol forte, pois que teñen unha pequena opción para poñer nos toldos e protexernos do sol e traballar esa doble funcionalidade sen ter que aportar, pois claro, como no outro caso, contraventas e sistemas así, que son máis caros de executar, pois aquí optamos por unhas solucións máis sinxelas. Agora vou ensinar, este é un proxecto que estamos en marcha agora, que nos gusta un montón, estamos agora desarrollando o proxecto de execución. Isto está en a outra casa que está en Moscoso, está moi cerca tamén, a parroquia é Xunqueiras, está ao lado de Moscoso, para que vos fagades unha idea, se Pundiño Vermello representa a zona, que é unha zona moi elevada, é a zona con maiores choivas de toda Galicia, se concentran aí todas, por algo é unha particularidade da ría de Vigo, e fai que sexa o sitio onde máis choiva cae en toda Galicia, ou así nos grandes temporales. Entón é unha zona así como bastante salvaxe. Esta zona en particular se chaman Achán, xusto porque aí vedes o mapa topográfico, porque dentro desa zona que ten unha orografía bastante desnivelada, sin embargo este lugar en concreto, estas aldeas, son moi horizontais. E aquí temos unha parcela inmensa, 6.000 metros cuadrados, cunha pequena casiña, que é esta que vemos aquí, e cun montón de pedra
acumulada hai esos pequenos muros, en outras zonas hai pedras de antiguas construccións, alpendres, lagares, non sei se outra casa ou cuestións parecidas, a pesar de ser a típica construcción. Nós teñemos máis controladas, verdad, a construcción típica da provincia de Pontevedra, que ten esta pedra máis grande. Esta pedra daqui é moi doada de traballar, a desta zona. É unha pedra que ten moi boa arquitectura, porque era tan fácil de traballar que teñen pedras moi grandes, logo malo que se desfai moito cando traballas con ela, pero é moi doada para estas labranzas que teñen aquí. Sí que é certo que está tamén bastante degradada pola choiva, entón non conserva unha forma moi perfecta, pero son casas xeitosas, sempre apoiadas nunha rocha, xeralmente con medios niveis, tiñan media planta apoiada nunha rocha e outro semisoto para ter as vestas abaixo. Isto é un pouco o que temos alrededor. Conserva o forno tradicional, a lareira. Son os amigos meus, en concreto, que a verdade que cociñan moi ben, fan unhas empanadas en pan espectaculares, e van usar o forno de verdade. Entón é como parte fundamental é conservar ese uso do forno, pero poder ter unha casa na que almorces pola mañá e non morras de frío porque estás co tiro da lareira aberto para arriba. Isto é un pouco a ampliación que temos proxectada. Son aparellos sencillos. El é músico, fillo e neto de músicos, toca casi todos os instrumentos tradicionais que hai. Entón decidimos facer un espazo multiusos, que é esa ampliación dentro no cuarto principal terá, logo os explico a distribución. É un pouco esa árbore que está aí, unha cerdeira existente, que a verdade é que descubrimos agora hai pouco, levando un especialista ali que está un pouco velliña. Foi un pouco a orixe do proxecto de alrededor desa árbore, e agora pois nos dixo tedes que ir plantando outra porque non vai aguantar moitos anos. A verdade é que estamos intentando aprender sobre árbores e cada vez pensando máis en proxectar coas árbores, porque nos parece moi boa idea, moi económica, e con moito que aprender, e que igual tamén carencia, que eu por lo menos non a tiven, igual é diferente agora, igual son os novos tempos, pero igual algo máis a formar os novos arquitectos en saber de árbores, porque eu ata agora que estamos empezando a ver un pouco máis non tiña ni idea realmente. Sí que apetece máis traballar con eles. Un pouco, claro, como vos dicía antes, as casas orientadas nesta área que era tanto vento, orientadas norte-sur, para dar a mínima dimensión cara ao norte, que é onde pegan os ventos fríos de inverno, e tamén sen fiestras cara ao sur, porque é onde pegan os temporais e chove e mete agua dentro. E nos agora, sen embargo, todo o contrario, queremos abrirnos ao sur porque temos boas fiestras. Entón un pouco decidimos facer ese patio alrededor da cerdeira, para poder aproveitar un pouco todo e xerar unha especie de eira paralela a que xa existía como eira de traballo no leste da casa, pero que estaba unha cota inferior e queríamos comunicarla máis con esa ampliación. E decidimos darlle permeabilidade porque hai tanta finca detrás que é unha mágoa non poder vivir dela. Esta é a proposta que temos de distribución para a casa. Vedes que no novo salón xeramos como unha especie de cuadrícula na que podamos dar diferentes usos, un pouco dar versatilidade e non dar distribución, e deixar únicamente o dormitorio e o baño e a cociña na construcción principal. E vedes aí como temos unha especie de moble, que agora vos ensino a imaxe, unha especie de separador respecto á área da lareira. Isto estamos facendo noutra obra agora en Mondariz tamén, que temos unha lareira en forma tradicional moi vos, pues para conxugar esa nova necesidades técnicas de illamento, estas cuestións. Esta é a proposta, un separador que nos permita abrilo en verán ou cando temos o lume encendido, estamos traballando aí, que nos permita abrilo, pero que nos permita pechalo e seguir utilizando a casa con total funcionamento. Tamén pues, temos aí proxectado unha rareza que vimos en algúns casos, pero que necesitamos que para sacar o fume do interior da vivenda do forno de pedra. Entón estamos aí traballando nesa campa para que quede integrada, pero nos permita non vivir nunha casa chea de fume, porque antes non lles importaba, pero agora é algo un pouco menos aceptable. Esta é a proposta de espazo multiusos. Esas cortinas separan pois unha habitación, unha especie de cuarto pequeno, unha cama abatible, pois se ven algún invitado, non teñen fillos, pero igual algún amigo que queda a dormir, toquen música ata tarde, estén aí un pouco de parranda, e logo pois que poda quedar a dormir aí puntualmente para vivir. Esta é unha casa
Nos, en xeral, traballamos en provincia de Pontevedra, pero eu son de Boqueixón. Esta é unha casa para a miña curmá, ao lado da que unha casa que tiñan meus pais aí, cerca un pouco no núcleo familiar. Aquí nos estamos acostumados en Vigo a parceliñas de 400 metros, de 500 metros, onde estamos apretados sempre. Eso temos que cumplir separación urbanística e apretarnos aí e xerar unha casiña, como víamos antes aí, sen mirar os veciños. E aquí, sen embargo, as leiras pues, son grandes, 3.000 metros, cuestións así. E tiñamos esta leira, está atravesada por a liña de media tensión, que nos impedía situar a casa na súa posición habitual. E, pues, bueno, unha configuración aparte moi marcada. Isto, bueno, aquí desviaron o curso do regato que había. O regato iba por esa liña de árbores por debaixo, desviaron cara ao norte da parcela. Esta xusto está orientada ao norte, está cara arriba. Entón decidimos situar a casa unha casa con 3 corpos aí, pois un pouco por eses 3 condicionantes. Aquí traballamos basicamente, decidimos que todo o esforzo debía ser en como se vivía a casa. A miña curmá, ten 2 fillos pequenos, veñen de vivir en Barcelona, xusto o que queren para os seus fillos é vivir no rural. Unha decisión a propósito, son 2 nenos moi alegres, que viven descalzos inverno e verán, entran e saen da casa como se facía hai décadas. Entón teñen unha vida moi vinculada a parte de arriba, un galpón, un alpendre da miña madriña, o que estaba ao lado na parte de arriba á esquerda, pois é a horta onde están as galiñas, un pouco esa vida neo-rural, digamos. Entón era moi importante que a casa se vinculase estreitamente co territorio. Entón esa flecha azul indica a permeabilidade que decidimos dar. Decidimos que o salón estivera como situado, o salón e a cociña, o punto de encontro da familia, estivera como perdido ou non perdido, realmente situado no centro e permeable, controlando toda a finca, que se pudera transitar directamente. E a flecha vermella é a única visión dunha casa que está previsto que haxa. Entón decidimos que non houbera ninguna fiestra cara aí, porque a casa, esa era a casa dos meus pais, é unha casa froito dos anos 80, non moi agraciada, un típico chalet con unha escalera moi grande, acabados fora de escala, entón era como a única visión negativa, digamos, a pesar dese entorno máis construído que se veía antes na fotografía, pues unha típica aldea con establos, con cuestións funcionais da xente. Esta finca, sen embargo, cando estás nela, casi todo o que ves son árboles alrededor. Entón, por eso decidimos negar e situar os corpos xerando ámbitos alrededor da casa. Non temos, pues, sí que querían unha piscina, teñen menos pequenos, o mar está lonxe, están acostumbrados a vivir en Barcelona, pues, querían esa comodidade. Pois un pouco separamos a zona dos coches, a zona da piscina, e ese círculo traseiro que é a zona de dar voltas na bicicleta, que era unha demanda do maior dos nenos. O centro da casa é a cociña. Son moi cociñeiros, e gusta moito cociñar. Entón decidimos que no entrecruzamento desas 3 pezas que van collendo as orientacións estivera a cociña e con un espazo bastante alto. Vale, aí tedes a permeabilidade do salón, de xeito que estás no sofá, estás vendo os ambos lados da finca e controlando eso. Temos moi poucas fotografías desta casa porque acaban de enviándolas o venres, fixémolas hai pouco e estamos hablando das fotografías de Roy. É un pouco a doble altura coa que traballamos, un pouco limitada. Quixemos xogar coas pendentes da cuberta, vermolo aquí, non encaixe das xeometrías, e aí temos ese circuliño que lle falta aínda, xa vedes que está aínda ervas crecer moito, agora xa estará un pouco máis, que as fotos son do verán, e falta aí o carballo que van plantar no medio do círculo de dar voltas na bicicleta. Vou Casa Ifonso. Este é unha operación de suprimir, de sustraer, non? Volvemos ao rural de Vigo, ao ámbito, pois, froito. Vigo non era unha cidade, non é como Coruña. Coruña foi unha cidade moito antes que Vigo. Vigo no ano, antes de chegar Citroën, non era nada, era unha aldea pequena,
e cando chegou Citroën necesitou crecer moi rápido, xurdiron un montonazo de casas como esta non, se xurdiu as ampliacións destas casas. Agora vedes como era esta casa, aí vedes un pouquiño de pedra na planta baixa escondida, había casas discretas pequenas, e como empezou a vir moita xente a Vigo nos anos 50, empezaron a crecer as casas mal construídas, un montón de ladrillo mal apilado, moi económico para poder tirar e ter casas que vivir. E logo iban engadindo capas e capas e capas de necesidades. Ás veces non eran tan necesarias, pero eles as iban facendo, pois sería barato, tiñan un coñecido albanés ou así. Este era un pouco o que tiñamos nesta casa ao chegar. Un montón de capas, de etapas que iban engadindo complexidade, con escaleiras exteriores que subían desde o que eran as cadras abaixo, a vivenda, e logo ese fallado enorme con altura moi elevada, por se algún día facían falla para outra casa, para outro fillo. En Vigo é moi habitual que as casas vivan un fillo en cada planta. Originalmente era unha casa única e logo en cada planta un fillo, coa súa familia respectiva. Isto foi un pouco a proposta de sustracción total. Eliminamos, aquí quisimos eliminar todo o que sobraba, unha parella con 2 fillos, unha casa, pois era suficiente. Quixemos visibilizar bastantes etapas históricas. Vemos esa pedra de abaixo, que era a construcción original, a pequena mampostería. Vemos na fachada principal como encima engadiron unha cantaría un pouco mellor labrada, ali a pedra é fácil de conseguir, pero seguramente nas outras fachadas non aparece pedra porque non o usaron, seguramente porque decidiron que a pedra, que era onde lle daba, a puxeron ao sur, que era onde daba a choiva, e as fachadas das outras fixeron as máis baratas con ladrillo porque non lle daba tanto a choiva. Entón decidimos visibilizar eso. Un feito salientable aquí estruturalmente, bueno, isto máis unha curiosidade igual estrutural, pero deixamos, por cuestións urbanísticas non podíamos tirar e volver construir a casa, había que reconstruíla, que conservala. Entón ese boadizo que vedes na casa, no que deixamos, tivemos que penduralo estruturalmente do interior, pues, con reforzo aí un pouco particular, foi bastante pelexa con a enxeñería para conseguilo, pero conseguimos este efecto que é eliminar todo eso que había alrededor desas escaleras exteriores, esos pilares que non tiñan apoio, non tiñan cimentación, non había cota, e tampouco tiñan anchura para acoller ningún porche ou espacio utilizable especial. Entón decidimos darle unha imaxe máis radical e actualizada, diferenciando moito as etapas. No interior, como abaixo eran os antigos portellos, agora queríamos o salón, agora temos técnica para que non ter humidade na planta baixa, que podemos vivir ben, e decidimos crear unha doble altura, que logo decidimos convertir en triple altura, para darlle iluminación cenital á casa. A distribución, bueno, vemos igual un pouco, non é como o máis importante, sí que temos pois abaixo a típica zona de día, na planta alta as habitacións. Aproveitamos esa franxa estreita que era o boadizo, que xa tiña un baño, que se aproveitamos para deixar o vestidor e baño nesa zona, a que quedou colgada no aire, digamos, e xerar pois, ese pequeno porche de entrada. Interiormente deixamos que falara a estructura. Pois estamos intentando facer bastante, nos parece razoable que, bueno, xa fixeron, vense usando moito isto, non? Xa fixeron Alison e Peter Smith hai moitos anos, e seguimos usando, nos parece boa decisión. Se temos elementos estruturais que están ben feitos ou que son bonitos, pois os podemos deixar como parte da especialidade da casa. Deixamos esos elementos visibles. Aí temos, mira, non se ve moito na foto, aí temos na parede rastros de antigas portas que comunicaban as construcións orixinais, mesturados un pouco con esa libendade do branco e da luz que entra desde arriba. E fixemos, pois, obviamente, todas as escaleras interiores para poder dar habitabilidade. Arriba aproveitamos un pequeno espazo para deixar a zona de lectura con a rede, e na zona de dormitorios, con pequenos xestos os habituais de intentar unificar os dormitorios dos nenos interiormente. Pois aí estou intentando ler un libro, porque os nenos non quixeron sair na foto. Contaba con eles, pero o día que estábamos ali non quixeron. Vou pasar a noso último proxecto que anticipaba antes, que é a Biblioteca Pública de Ponteareas, concurso que gañamos o ano pasado. Estivemos un pouco agardando a financiación, agora estamos desenvolvendo xa. Todo este é un concurso que sacou o Colexio de Arquitectos o ano pasado,
que é a conversión do antigo mercado do actual mercado de abastos en nova biblioteca. Entón, aí vedes marcado neste plano de 1943 onde está situado o mercado. Aquí ainda non estaba construído o actual mercado. A dereita do círculo vedes o que era o mercado original, mercado pois, que como moitas cidades nos anos 60 pois, decidiron que en vez de rehabilitar tiraban e facían outro mercado máis funcional e práctico. Esta é unha foto, non teño identificada ben a data, pero debe ser próxima. Aí no medio a dereita vedes o antigo mercado do que temos estas fotografías, que hoxe en día foi sustituído por unha plaza que ten soterrado un auditorio, unha construcción así un pouco anos 90. E a rehabilitación non traballaba sobre esta edificación, senón sobre o novo mercado que construiu Desiderio Pernas, arquitecto pois con moitísima construcción en Vigo, un proxecto do ano 71, despois de volver de traballar con Mies van der Rohe, con detalles pois moi de Mies, como esas vigas peraltadas na parte alta, igual que descubrimos logo vendo nos planos, que xa descubríramos cando estábamos facendo no concurso. Penso que foi parte da sorte de atopar esta fotografía cando estábamos pensando no concurso, porque agora mesmo non está así o edificio, está oculta toda esa arquitectura tan estrictamente racional, está oculta no paso do tempo. Pois é un proxecto funcional, é un mercado de abastos dos anos 70, algo sinxelo. Desde o Pernas ten moi bons proxectos na cidade, pero tamén vemos a cantidade de obra feita que ten e entendemos que algúns proxectos eran realmente rápidos de deseñar. Entón, bueno, pues isto é un mercado, algo funcional, organizado, racional e directo. Tiñamos baixantes interiores polos pilares que deberon darlle moitos problemas, pois puxeron unha cuberta de chapas andes por encima, non sei en que ano, e foron recubrindo de cousas alrededor, modificando ventanas, facendo todos eses cambios que pide o paso do tempo, que ninguén controla moito. Bueno, pois isto é o que hai hoxe en día ainda, mentre non empecemos obras, no actual mercado de abastos de Pontareas. Esta é un pouco a distribución, un edificio puramente funcional, onde o máis particular está realmente oculto, que é a estructura, digamos, o que máis valor pode ter arquitectónico, pois esa modulación estricta, exacta, todo pórticos repetidos, idénticos, un pouco certa espacialidade na doble altura que está bastante anulada hoxe en día. Estes son os planos actuais, antes veíamos os planos anteriores, e temos un entorno bastante degradado. Como se trata de unha biblioteca, isto é máis que un contenedor funcional. Nós quixemos empregar tres conceptos que son pois, clásicos, que son o claustro, o teatro e o templo. Entendemos que son conceptos que están vinculados a calquera. O sea, igual alguén, pois a arquitectura non se fixa moito nestas cousas, pero se ves unha edificación con esta tipología se recoñeces ao instante. Entón entendíamos que a Casa da Cultura que supón unha biblioteca hoxe en día, que se está potenciando moito, cada vez se fan máis actividades nas bibliotecas, cada vez son máis centros, en vez de ser un almacén de libros, cada vez son máis un lugar onde reunirse, onde facer un evento, unha presentación dun libro, unhas charlas, unhas conferencias. Entendíamos que son lugares de reunión e que estes conceptos son os que tiñan que estar máis aí. Tamén quixemos aportar, ou era moi importante, a idea de Campo Baeza do Impluvium de Luz, mellor coller ideas boas, sempre, copiar as boas, non? Como se di, que é sempre boa idea. Intentábamos traballar co baleiro, non? Un pouco con como facemos que a luz chegue ao interior e conseguir que un espacio lóbrego, porque no fondo unha biblioteca hoxe en día parece mellor que sexa un espacio moi aberto, conseguir que se caracterice e que non acabe sendo ningún espacio compartimentado, que non nos gustaba. Unha biblioteca non nos parece un espacio onde teñas que ir buscando que porta pon sala infantil ou que porta pon sala de lectura, senón algo que desde que entras no edificio dunha visual saibas exactamente a onde tens que dirixirte. Entón, con eses conceptos traballamos un pouco no baleirado interior, na rotura e xeneración de dobles alturas. Isto é un pouco imaxe final, logo explicarei un pouquiño de onde proceden algúns dos elementos que están nesta imaxe, pero un pouco este era o espazo buscado principal, que é ese espazo de reunión interior, esa plaza interior,
onde realmente ir a ler e que apeteza, pois vou pasar a tarde na biblioteca. Simplemente entendíamos que ese era o principal objetivo da biblioteca, tiña que ser ese, que fora un espazo aberto para os cidadáns e que fora un sitio onde pasar a tarde, un sitio onde estar, non un sitio, vou a biblioteca, vou un libro e marcho, senón que sexa o sitio de estancia e un lugar de reunión. Ademais, tiñamos un tema de accesibilidade entre niveis. Na fotografía igual a pasei moi rápido, pero se non quero enseñar tantas cousas que non me dá tempo. Na primeira fotografía se veía que estaba acostada nun desnivel, digamos, pois, o casco histórico de Pontareas está nun alto e alrededor está pois, a ribeira do río Tea, está cara a parte baixa e hai como un pequeno parque coa actual biblioteca que se vai convertir en pequeno museo. Unha vez que fagamos as transformacións o mercado actual se vai a outro edificio, a biblioteca se vai a este edificio e a antiga biblioteca, que é moi pequena, se convertirá nun museo, era unha antiga cortiduría. Entón, o edificio tamén nos ten que servir de unificación de niveis, ten que servir para dar non tanto accesibilidade, que se resolverá con un ascensor exterior, pero sí como lugar de comunicación entre dos espazos urbanos que están rotos, están fragmentados. É un pouco o que intenta buscar esta imaxe que vedes da sección na que queremos entregar luz cenital. Isto sería un pouco o aspecto exterior con esta nova escalera na que derrubamos parte dos forxados para xerar unhas aperturas que nos comuniquen os dous niveis, a plaza de arriba, que era onde estaba o antigo mercado, que é a plaza do auditorio, e a rúa de abaixo, que é unha rúa completamente deshumanizada que queremos un pouco potenciar en base tamén a esta translucidez do edificio. Este edificio que días agora de inverno, que a 6 da tarde é un núcleo, unha zona lúgubre e oscura, pois que a luz, a iluminación do edificio nos poda potenciar isto. Na plaza de arriba pois xeramos un espazo porticado que reciba e permita tamén facer vida no exterior. Un pouco entendemos que, sobre todo para a xuventude que está un pouco alonxada da cultura, se ten un espazo onde reunirse a cuberto cando chove, igual algún lle pica o gusanillo e entra a coller un libro en vez de estar vendo móvil fora. Entón, un pouco por eso xeramos tamén, na parte exterior tamén xeramos eses espazos a cuberto de reunión, porque entendemos que a proximidade da biblioteca sempre vai ser un foco de atracción. Para formalizar os espazos pechados, entregamos esta imaxe do Principiño, que é como moi suxerente a do sombreiro que todos coñecemos. Entón decidimos que esa pel translúcida do edificio fora a que especializar os espazos, a que xeraba aqueles espazos que teñen que estar pechados necesariamente por ruido. Non podemos compartir unha biblioteca a sala infantil coa sala de estudo, non poden estar unidos. Pero decidimos, un pouco como nesa serpe que se tragou un elefante, como se fora revirando, xerando un perímetro que xerara distintas escalas e que nos configurara un pouco o edificio, de xeito que as salas pechadas sexan salas pechadas pero non o parezan, senón que pareza simplemente como que a praza ten un perímetro variable. E aquí onde traballamos cos niveis de ruido e silencio, nesas separacións, os esquemas implican a sala máis ruidosa, que é a sala infantil, os nenos máis pequenos que están aí lendo libros como se estiveran no patio do colexio, na planta baixa, xusto debaixo, pero pechados por eses filtros, a sala de lectura onde está xente estudiando necesita un silencio máis absoluto. Este é un pouco o resultado do funcionamento da biblioteca. Esta é a planta de arriba, que está vinculada directamente coa praza, onde temos esa doble altura máis grande coa graderío de lectura, é unha sala 24 horas que está comunicada directamente coa plaza para poder estudar de noite en servicios continuos, e a planta baixa que é como máis técnica de de libros e salas de lectura. Traballamos cos espacios de apropiación que lle chamamos, os pequenos espacios que se podan reservar ou que se podan utilizar por grupos pequenos para facilitar traballos de grupo, ese tipo de utilización da biblioteca para algo máis que biblioteca. E utilizamos esa imaxe que víamos antes. Aquí estamos utilizando moito, falábamos ao principio da industrialización e da repetición. A idea desta biblioteca, como temos un espazo que o permite, que é todo modular, son todo pórticos da mesma separación, da mesma altura, da mesma distancia, a intención deste proxecto é que todo se desenvolva, todo o traballo se desenvolva en taller. Realmente que, salvo as pequenas derrugas da albañería que se que facer, todo veña premontado e se poda facer unha obra
estritamente rápida, sobre todo porque é un problema grave de man de obra, que a xente non quere traballar na construcción, pero sí queren traballar nas plantas industrializadas. Entón entendemos que hai que avanzar nesta dirección e creamos este sistema modular de estanterías que permita un pouco tamén modificarse. A idea é que as divisións non sexan tabiques, senón que realmente sexan unhas estanterías que van fixadas ao chame e ao teito, de xeito que se podan trasladar e se poda modificar a distribución da biblioteca no futuro coas novas necesidades. O mesmo pensámoslo na interiorización do lucernario principal. Son elementos de madeira prefabricados e intentamos tamén que a propia estrutura servira de revestimento. Entón son os tabuleiros que fan de correas transversais e que permiten pasar a luz moi filtrada. É un único elemento repetido que simplemente, como vedes aquí, se vai xirando, pois nun sentido ou noutro, e xa nos aporta esa escala humana, digamos, esa rotura da rigidez en contraste coa estrutura de formigón preexistente. Tamén un pouco intentamos que fora un espacio como moi amigable, como pensar na lectura física, realmente ir ali, coller un libro, sentar, e que sexa un espacio agradable para estar allí bastante tempo, con moita luz natural. Este é o espazo exterior, a entrada que veíamos antes con espacio de recepción, e a sala 24 horas pues, podría estar aberta, pues imaginado pues, para unha charla ou unha presentación dun libro, algo polo estilo que podría estar aberta a plaza e entrar e aportar a ciudadanía. Bueno, isto un pouco xa de última imaxe, un pouco o resume da proposta final, que pensamos que un pouco nos gusta moito ver como un elemento ou un par de elementos repetidos constantemente simplemente dispostos nun xeito alternativo nos xenera algo rico e que pode ser como racional e irracional a vez. Xa está. Bueno, pois xa vimos o interés que tuvo toda a intervención, porque falaxesnos de arquitectura, de medio ambiente, de urbanismo, de construcción, de industrialización. Quero dicir que hai un compendio de... Claro, efectivamente, os arquitectos, a arquitectura hoxe en día creo que está moi preocupada por todos estes temas, xa o manifestaxe aquí perfectamente en todas as propostas que nos enseñaxe, non? Bueno, a mí pareceme que foi unha boísima intervención, unha lección en realidad, porque estas intervencións normalmente non solamente se producen nas escolas de arquitectura, é difícil que en outros medios, en outros lugares podamos ter acceso, digamos, a esta información, ¿no? Porque non é corriente, ¿no? Bueno, estamos nunha institución académica preocupada polo mundo da arte en general, porque claro, aquí nesta institución non solamente está representada o mundo da arquitectura, sino pintura, escultura, en fin, a Academia Galega de Belas Artes. Non sei, eu agradezoche moito a túa intervención. Gustaríame, non sei se algunha persona do público quere facer algunha pregunta, que parece que sí, porque realmente dá pa moito todo o que nos falache. Hai posibilidades de preguntar cousas, de interesarse polos temas que acabas de explicarnos, así que eu creo que é mellor que fale no público. Yo más que preguntarte, porque eso sería muy largo y habría que volver a poner imágenes, quería felicitarte a ti y a los que trabajan contigo, porque veo que trabajas al mismo tiempo, consiguen una cosa con pureza y muy simple, o sea, muy pura, y al mismo tiempo siempre tienen un elemento enriquecedor que le da un carácter muy peculiar. Eso es lo que me llamó la atención en todas las obras. Que a lo mejor ves la planta,
los cristales, pero luego el techo te da todo un carácter, o el techo no, pero sí unas fachadas, y me llamó mucho la atención, me gustó mucho. Gracias. Intentamos siempre que... O sea, al final es fruto como de darle muchas vueltas a las cosas, sobre todo en las primeras etapas, realmente. Como ya dije varias veces, realmente intentamos que los proyectos sean muy sencillos. Yo por lo menos, igual un poco por mi ambiente de amigos o de familiares o demás, como con una sensación como muy humilde, ¿no? La gente quiere una casa y nosotros sí que queremos aportarle muchísimas cosas a la gente, pero también a mí por lo menos me da mucho apuro plantear a la gente proyectos carísimos. O sea, es algo que me da mucho apuro a nivel personal. No me gusta, sobre todo los primeros proyectos que siempre son para conocidos así, a mí no me gusta embarcar a la gente en aventuras peligrosas y luego sentirme responsable o culpable por lo que hemos aportado. Entonces preferimos dedicar el tiempo a meditar cómo conseguir esas cosas extra, pero con unos gastos muy limitados y también un poco con esa vocación ecológica, ya lo dije antes, pero un poco con esa vocación de construir lo menos posible. Pasa mucho en mi casa, yo tengo el piso sin reformar y fue como un poco al principio porque no podía y ahora realmente no quiero. Y mi cocina es fea, es For Lady, del Corte Inglés, porque era del anterior propietario, pero es una cocina, funciona y me da pena. A mí personalmente, entiendo, igual no es mi público o sea, no son nuestros clientes, no son así, y si lo supieran muchos, pues igual no nos contratarían, pero tengo una cocina que funciona, y entonces, por responsabilidad digo, pues la voy a dejar así, y el día que ya no aguante más, pues ya la cambiaré. Hola, boas tardes. Hola. Bueno, en xeral me gustou moito a presentación, pero hai dous temas que me gustaría profundizar un pouco máis. Un é que os gusta bastante a madeira, e a madeira en Galicia, o sea, mantemento é complicado, o sea, a menos que traias madeiras de Brasil ou de outros lados, ¿no? O sea, porque a madeira aquí en Galicia casi estaba, ou está, moi vetada, ¿no? E outro tema tamén importante, pero moitas veces é inevitable, son as escaleiras. As escaleiras, sempre que hai 2 niveles ou 3, hai que meter escaleiras, o sea, como non metas un ascensor, claro. Pero que moitas veces non pensamos na xente maior, na xente que vai en silla de rodas, etcétera, etcétera, non? Esos dous temas de momento son os que plantexo. Nada máis, depois se seguir. Sí, nada, un pouco, o tema da madeira, que está agora un pouco, sí que é certo que internet, antes comentaba a cuestión de como cambia o que ocorre coa xente. Antes, cando lle plantexábamos a algún cliente utilizar a madeira, pois un pouco o que aparecía ese primeiro medo as cuestións de mantemento típicas de Galicia. Sí que é certo que o clima de Galicia en concreto, igual que o de Irlanda e Inglaterra, sobre todo Irlanda, son moi delicados para a madeira porque temos humidades moi altas con temperaturas moi altas, que é o peor que lle podes facer a madeira. Pero sí que o coñecemento aplicado é moito. Estamos un pouco sempre vendo o asesoramento de Manuel Touza, que é o maior experto en Galicia en emprego de madeira, que é un pouco a tradición xaponesa. Entón, combinando madeira tratada, pois nas obras de menor... Antes empregábamos máis a madeira en autoclave, que tratada con sales de cobre, agora son derivados diferentes, e sobre todo sen día termotratada, ben deseñada, sí que ten un problema de mantemento estético, pero non ten un problema de mantemento constructivo. A madeira tratada, pois temos durabilidades de moitos anos. Nós, por a nosa parte, asumimos, así de trasladamos aos clientes, asumimos o envellecemento natural da madeira. Esa madeira que temos neses proxectos, e máis na de Subida ao Castelo, vamos vendo aparte con os distintos proxectos como cambian as condicións climáticas, cambian un montón. Hai ámbitos nos que a madeira se pon plateada, branca, hai outras nas que se pon negra. Ten que ver, aparentemente, porque vamos aprendendo, cos mofos e fungos presentes no ambiente. Segundo, a microbiota, digamos, que hai no ambiente, cambia ou afecta un xeito ou outro, pero realmente non pudra a madeira. Entón, nós entendemos eso, trasladamos eso como un valor da arquitectura. Unha arquitectura que se pon velo. Eu perdín o pelo con 29 anos, pois a madeira
pois tamén lle pasa o tempo sen deteriorarse. Non todos os clientes o aceptan e algúns están dispostos a barnizar cada ano, porque esa é a realidade en Galicia, que se non a barnizas cada ano a madeira non está lustrosa no exterior. E logo os das escaleiras sí que, claro, aquí vimos varios casos, se xuntaron, como son rehabilitacións, se xuntan varios casos que teñen a escaleira como única solución porque son propostas con moi pouca superficie en planta e que é moi difícil implantar. Aí pois son decisións como moi persoais da parella ou da xente coa que traballamos. Casi todas as casas de obra nova dispoñen dun dormitorio por lo menos en planta baixa, sempre. Sode ser, nos noso caso, sempre poñemos unha especie de estudio ou un espazo que se pode usar como despacho durante os primeiros anos e logo te trasladas aí. Outras teñen directamente o dormitorio principal en planta baixa, pero hai outras que, por as necesidades de espacio, non teñen acollida. Ainda así, en todas sempre intentamos ubicar a posición futura do elevador. Na de Subido a Castelo, por exemplo, a escalera de caracol que está no patio está dimensionada de xeito que se poda sustituir no futuro, desmontar a escaleira de caracol e instalar un elevador, e así se distribuíron as fiestras na planta de abaixo. Pero bueno, sí que agora mesmo xa é raro o cliente que non incorpora este tipo de necesidades, e nós sempre as aportamos nos proxectos, porque sí que xa non é só eso, é un ronco na perna calquera día. E necesitas durante 6 meses non ter que subir escaleiras. Cambiou moito tamén, eu penso que o diseño da arquitectura sí que son cuestións que perden igual espacialidade desas casas de barbo, con eses espazos con 3 escalóns cara aquí, unha zona máis amplia, e logo outra especie de salón ou incluso moitos pisos. Unha rampa, non? O que pasa é que en canto pasas dun escalón, as rampas xa non son rampas, son corredores enteiros. O sea, poñer 3 escalóns nunha casa é prohibitivo a nivel rampas, entón xa ten que ser mansións. Entón, a Igrexa de Arquitectura mudou bastante nese sentido, sempre traballas co espacio cara arriba, pero non traballas cos niveis, non se traballa tanto xusto por ese pensamento no futuro, realmente. Outra cousiña, o tema de pedras, o sea, en Galiza é normal traballar con granito, entonces o que vexo que co tempo as pedras se ennegrecen, o sea, podes barnices, non sei que, pero a largo plazo, o sea, non ves unha solución cómoda, non? Para traballar con pedra, o sea, que vos que traballáis bastante con pedra, o sea, que tamén debedes ter alguna... A ver, un pouco, nós, por exemplo, a casa de Moscoso, a que ensinamos antes, o primeiro render que ensinamos aos clientes foi un intento de calear a casa, porque era como estaba originalmente. A pedra na maior parte de Galicia, salvo en zonas con pedra moi boa, a pedra solía calearse, sí, realmente. Era unha pena, sí. E se lle aplicaba cal cada ano, ou cada 2 anos, menos os recercados, que realmente era bo, pero era por estética. Realmente tamén era mala idea deixar a pedra, porque ao final polas xuntas da pedra che entra auga para dentro, a cal mantenche a auga fora, que va renovando o aspecto porque se pon verde, lo va renovando porque é algo barato, e o faz ti mesmo, e iso perdeuse completamente, e agora estamos enteimados con poñer a pedra á vista, e ocorre o que diz, a pedra se pon negra. É certo que abaixo, nas proximidades de Vigo, temos certas pedras de moi boa calidade, segundo a zona. A ver, o rosa porriño, que estéticamente é bastante feo, pero sen embargo é unha pedra extraordinaria en dureza, sí. E o mondariz, o gris mondariz, e os alberos, que hai canteiras que xa non existen, que teñen pedras de moi boa calidade, que realmente son moi doadas de manter. E hai edificacións de Castro e Alonso, temos edificacións no centro de Vigo que teñen o albero tradicional, e a pedra Castrelos tamén, que son pedras moi blancas pero moi duras. Sen embargo, estas obras que son en Moscoso teñen unha pedra moi mala, pois que se vai poñer negra, tes un hidrofugante que tes, pero tamén eso nos sirve moito de discurso para cando queremos usar a madeira. A xente nos dice que hai que mantela, e a pedra tamén vai ter que manter. Sí. Aí, pero como a teña poner, home, vai vendo as casas que tes ao redor e xa verás como están todas negras. Entón, a min non me preocupa que unha pedra se poña negra, máis nese momento tamén estas construccións tradicionais nas que tes zonas que están revestidas de morteiro, de cemento, e outras que están en pedra, e que cando pasan 20 anos deixas de distinguir cal é o cemento e cal é a pedra. Ese momento me parece precioso, realmente, e permite que cousas... O que pasa é que a xente agora é máis difícil atopar clientes que estén dispostos a coller unha obra de pedra e deixala como está, non quitarlle nada. Eso é moi difícil. Tivemos uns clientes en Vilaboa
que íbamos a traballar por aí, pero ao final pausaron o proxecto pola subida dos prezos. Teníamos aí un proxecto moi potente para deixar con algúns proxectos que hai por aí en Portugal, nese estilo, que colleron a pedra tal como estaba, quitar as plantas e deixala literalmente tal cual, non tocar, nin limpar a pedra, nin lavala, nin hidrofugar, nin nada. Traballar toda a impermeabilización por dentro e deixar esa pedra bella porque é como máis bonito da paisaxe. Entre as seleccións clásicas de mortero, o sea, que hai cemento gris, hai o color así barro, e despois cemento blanco, o sea, en pedra, cal preferías? A ver, nós estamos intentando utilizar morteiros de cal agora, porque temos morteiros novos, agora están formulando morteiros de cal que son máis resistentes, son máis ecolóxicos, e tamén funcionan mellor para impermeabilizar, porque o morteiro de cemento nas pedras, cando se volve a mover a casa, porque se vai mover, o morteiro de cemento fisura, e acaba tendo entradas de auga entre as ondas de pedra, o morteiro de cal traballa bastante mellor. Entón, agora están vendo novos fabricantes que están conseguindo mellores cousas nos morteiros de cal. Sempre utilizamos cor similar a da pedra, sempre. Xa veñen preformulados. Similar a pedra, non? Sí, agora veñen preformulados, xa atopas cores moi similares. E o de cal tamén te permite aportar de colorantes, se queres, manualmente, ainda que hai poucos canteiros. Os canteiros enseguida se acomodan ao práctico, e eu uso este de pulmor que me vai ben, esta cor non quero que me líes, enseguida se van prácticos. Entón aí apelexa sempre polo tema das cores e conservarse máis e máis en forma. Bueno, xa para terminar. Cando hai unha parte histórica, como na Colegiata de Vigo, sí, unha parte moi antigua, pedra, tal, non sei que, vos montades unha parte, digamos, moderna, unhas terminales casi clásicas, sí. O sea, como combinades ese que é unha disparidade, non? O sea, sí, hai un dilema aí para... Claro, é un tema, foi bastante polémico no noso caso. Eu traballaba con Elisara, que nos fixo un concurso do Colexio de Arquitectos, que é unha obra que foi moi polémica en Vigo, porque é un edificio que no centro histórico de Vigo, que está feito de policarbonato de plástico, no medio dos mellores edificios de pedra de Vigo, no van ao lado do Almacén Simeón, un edificio, e realmente abriu moito campo, porque sí que hai unha cuestión que sempre tivemos ou que sempre defendimos desde o estudio, que é intentar non convertir os cascos históricos en parques temáticos de historia. Sí. Por exemplo, en Vigo, a Porta do Sol, e a continuación que é el do Allen, agora non me dou conta ningún exemplo aquí en Coruña para explicaros, é unha rúa que todo o mundo percibe como histórica e bonita, digamos, e que é froito dunha apertura no século XIX, tirando todas as casas tradicionais e construindo novas casas. Entón sempre entendimos que parte desa historia é esta. Que pasa? Hai que facelo con moitísimo cuidado, porque ao final estás intervindo con cousas de moita historia, entón intentamos non tocar ou tocar moi pouco do que realmente ten un valor histórico, e o resto sí que o tomamos con bastante liberdade, realmente. Entón aí, esos edificios na Plaza da Colegiata teñen un valor cero. Cando fixemos o concurso, o primeiro que fixemos foi ir a ver esas balcóns que parecían de pedra, estivemos aí vendo, realmente eran de formigón, non tiñan nin rastro de original. Entón, nese momento foi cando tomamos a decisión de decir, mira, isto todo, vamos quitar todo, traballamos coa pedra na planta baixa e vamos dar un frente monumental á praza, que é un pouco o que pensamos que foi a solución que nos deu como bañadores, que foi esa sensación como un pouco sutil de monumentalidade. Non queríamos... Hai un exemplo moi similar que penso que no xeito da madeira nos vai ter aí algún problema futuro, pero na intervención moi premiada e moi boa de Álvaro Alonso no Berbés, que fixeron a reconstrucción do edificio do Berbés, que é unha intervención moi boa. Teñen un detalle constructivo aí que me dá un pouco de medo, porque cada cousa que se fai en madeira é que ten un detalle que alguén se esquece. Pintada de blanco. Está pintada de blanco, sí, pero ten uns apoios abaixo que igual se deterioran. A mí me dá apuro, porque logo os clientes, cando falla unha cousa, logo che vetan o material, que aquí mira que problemas deu, e non quero ter problemas eu. Entón, se marca unha intervención que é moi similar, realmente, a estética, cando o ves, dis, parece que fixeron o mesmo edificio. Foi máis ben fruto da casualidade, pero sí que están nun entorno moi próximo, son edificacións moi similares na súa concepción. Realmente é
é moi parecido o resultado que vamos obter co que hai aí agora mesmo, e funcionou bastante ben realmente, porque se integra moito na paisaxe. Ao final está en un casco histórico que está moi cheo de edificacións que están aínda caleadas, entón cando ti traballas co revestimento en blanco, que é un pouco a idea de aí, pensamos que a pesar de que vai a ser disruptivo no primeiro momento, penso que a largo plazo vai acabar disimulándose realmente, pasando máis desapercibido. A madeira, como funciona moi ben, é pintada. Aquí na Coruña, por exemplo, todas as galerías e todas as carpinterías sempre estuvieron pintadas, o sea, pintar a madeira vista é unha cousa moi reciente. Sí, sempre claro, a madeira, cando se oxida, co paso do tempo, ponse, se a madeira é boa, ponse gris plateado, que tamén é moi bonita. Pero como sistema de conservación, o perfecto é a pintura. É a pintura, sí. Pasa que agora puxose de moda a utilización da madeira no seu color. A madeira vista. A madeira vista, e, bueno, eso, vamos a ver cal é o futuro, porque un segundo problema, eu non quería intervenir nesto, porque eras ti que ibas a intervenir, é o problema das termitas, non? Sí, eu estou visitando esa obra do rectorado da Universidade de Vigo, que é unha obra moi bonita, toda madeira, precisamente unha parte importante do presuposto gastarona en protección contra as termitas, porque en zonas así moi húmedas é unha praga peligrosa. Aparte da universidade está hai moito que comer, non? Si, en Vigo hai unha plaga importante, máis o Consorcio de Rehabilitación de Vigo tomou a decisión que é un pouco fastidio para o sector e para un pouco a historia, como unha das primeiras obras que fixeron se lles viu abaixo a estrutura nova de madeira polas termitas. Tomaron a decisión, o Consorcio de Rehabilitación de Vigo é o único que eu coñezo que non fai estruturas en madeira no casco histórico, non quere, só estruturas metálicas e de formigón, a pesar de que hai medios para protexer contra as termitas, estudiando ben. Nos, cando fixamos o proxecto da colegiata, o primeiro que fixemos foi contactar con Manuel Touza e con Troa Conservación, especialistas de termitas de Vigo, para saber se era boa idea ou non desarrollar o proxecto. Foi cando coñecimos o edificio da universidade e todas as medidas que se tomaron para protexer as termitas, porque realmente é delicado o tema, hai medios, eso eu sei, o que hai que facer un estudio concienzudo, porque senón de repente, se utilizamos malos materiais, temos un problema grave. O sea, por que se acabou facendo todo nos anos 60 en formigón e ladrillo? Porque é máis doado que saian menos cousas, o resto require máis traballo. Yo creo que por mi experiencia las termitas hay métodos ahora muy eficientes y la madera lo que tienes que poner es una madera dura, y una madera no puedes poner un pino, pero la madera se puede usar perfectamente. Claro, lo malo de la madera es el tema presupuestario, porque ahora, claro, para hacer edificios con tanta presencia de madera como el del Berbés, es más, el del Berbés creo que es abeto. Ahora estamos consiguiendo más estructuras de madera en pino, ahora se está trayendo pino radiata, en Galicia está plantando mucho pino radiata, que da buen resultado, porque el abeto tiene problemas de tratamiento posterior, es muy difícil de tratar posteriormente, cuando tienes carcoma o polilla, es muy difícil de tratar porque no impregna los productos. Entonces ahora se está sustituyendo por el pino con buenos resultados, pero claro, es que el pino crece rápido y el roble y el castaño crecen muy despacio y son prohibitivos a día de hoy, entonces no nos queda otra que usar. Ese es otro problema. Claro, ese es el problema diferente, porque ya de por sí para nosotros es una barrera muy grande utilizar estructuras de madera porque nos encarece los proyectos mucho. Entonces tenemos que conformarnos con las estructuras nuevas que estamos haciendo en madera, casi todas son de pino, porque realmente intentar pagar vigas de castaño o de roble a día de hoy es prohibitivo, realmente es para muy pocos bolsillos poder hacer eso. Lo que se usa é madeira laminada encolada. Sí. Son madeiras de seccións finas de 2 centímetros encoladas e pegadas a presión. Sí. Que é unha paradoxe, porque para facer eso utilízase o abeto, que aquí en Galicia non hai. Claro. O sea, aquí en Galicia estáse promocionando ahora o prego da madeira. Eu utilicei en estruturas a madeira encolada e toda a madeira ven de fora porque é pino abeto.
Agora por eso Non conseguían facer as colas apropiadas para pegar o pino galego. Non sei se agora xa... Agora están, agora, por exemplo, o pino radiata están empezando as primeiras plantacións. O pino radiata, o que puxemos en algunha das últimas obras, na obra de Boqueixón, a de Moinho Vello, ese pino radiato vasco. Agora xa temos as plantacións novas, ainda, eu penso que ainda non é doado a topar en mercado, pero o que compramos para esa obra vende País Vasco. Entón, cada vez está máis próximo. En Galicia están concentrando a Xunta, está traballando ben nese sentido, están facendo unha inversión importante. Sí, están facendo moita inversión en conseguir darlle para diante o pino radiata, que é a especie que é o pino marítimo de sempre, que é o que ten, digamos, o tronco máis recto, que é o que é máis aproveitable para, en vez do pino galego, que é un pouco máis torcido, entón se utiliza pino radiata, que está dando un moi bo resultado. Aparte é moi bonito, esas vigas que están aí son de pino radiata, e o aspecto visual é bonito. Entón, ao final, porque temos que conxugar, así que nós, por exemplo, intentamos non usar nunca madeiras tropicais. Básicamente, pues, porque é moi difícil trazar que non sexan de corta, de tala, de bosque virxe ou de selva. Entón intentamos sempre utilizar tratado, pues, madeiras máis locais, a pesar de que tens que ter como moito máis cuidado nos detalles para que non se pudra. Realmente conseguir moi boa ventilación das pezas que van ao exterior, asegurarte os cortes, o sea, facer un traballo moito máis técnico para un pouco revertir esa mala fama que ten a madeira en Galicia, porque é difícil, realmente non é doado poder pregar. Bueno, pues nada, eu creo que debemos felicitarte tamén pola túa capacidade de comunicación, porque realmente tes unha vocación de profesor, ¿no? Porque creo que diche clase en algún lugar, ¿no? En algún momento, ¿no? Eu arrepentime de non estar estudando un pouco máis para dar clases. De comunicación, que para un profesor é moi importante, non? Entón, agora xa están metido na vorágine dos estudios. Bueno, nunca é tarde. Xa. Sempre... Algún día igual. A experiencia que tes, ademais, é unha experiencia moi positiva, non? Entón, temas puntuais, que xa está. Bueno, a ver, na universidade hai categorías de profesores, precisamente, que aportan á universidade a súa experiencia. Claro. Non son profesores titulares, son profesores asociados, non? Que poden estar para precisamente aportar as súas... Aportar o traballo que se faz. Este traballo que está facendo ti, eso sería unha posibilidade. Bueno, en fin, non sei, creo que eso sobresale, superanos, digamos, as nosas obligacións, non? Moitísimas gracias, cando queiras.